O BNG pide que se normalice a situación da Capitanía Marítima da Pobra do Caramiñal. O Grupo Nacionalista denunciou esta maña a falta de previsión do Goberno do Estado para asegurar a cobertura das prazas vacantes na Capitanía Marítima da Pobra do Caramiñal, que actualmente só so atende os sobes polo que a atención ao público dirivouse ás oficinas de Ribeira. Estamos falando de que eh, pues un unha praza xa eh, unha persoa que se xubilou xa un ano non foi coberta, máis recentemente as outras dúas por tanto, pois xa non se presta servizo máis que de maneira eh, puntual un día un día a semana, eh, o resto pois terán que ir pois a Ribeiro ou a Vila García, pero ese deterioro dos servizos públicos, lamentablemente é bastante habitual, está acontecendo, por exemplo, co Instituto Social da Mariña, co servizos que son fundamentais para o sector pesqueiro que presta o Instituto Social da Mariña por toda Galiza e xa presentamos diversas iniciativas tanto de carácter xeral como específicas en algunhas localidades para que se cubran as prazas para que haxa eh, os médicos ou médicas que, que teña que haber para que se presta adecuadamente o servizo porque a dinámica do goberno é precisamente deixar que estes servizos se deterioren para ir los pechar Esta mañá reuníronse tamén co sector do mar para avaliar a súa situación actual. Ben sabedes que para o BNG o sector do mar é un sector estratégico a nivel galego e, por suposto, na nosa vila, na pobra o Camariñal, é un sector importantísimo a nivel económico. Como ben dicen ao principio, imos ter un encontro para avaliar a situación a que se atopa todo o sector do mar, porque consideramos que é unha situación moi complexa debido ás decisións que se toman políticas tanto... Dendo Venega destacaron as iniciativas que desenvolveron no municipio provense. Os eh, lumes, os incendios do ano pasado nesta comarca eh, que tiveron tamén mm, consecuencias negativas para eh, o sector do marisqueo e aí estivemos no Bloque Nacionalista Galego para solucionar, perdón para eh, pedir solucións precisamente para que os arrastres dos lumes non eh, afectaran os bancos marisqueiros e a respeito de eh, infraestructuras portuarias e dos servizos portuarios tamén levamos desenvolvida unha labor intensa tan tanto a respeito do porto comercial, donde aínda presentamos recentemente iniciativas que aínda non se puideron debater, pero nas próximas semanas, eh, e eh, a respeito dos servicios tamén portuarios do eh, porto pesqueiro. A maiores tamén reiteraron a súa negativa a implantación de parques élicos mariños na costa galega, ademais da defensa do sector pesqueiro ata un veto de pesca de Bruselas. O CEIP Santa Irene de Porto do Son será reformado para adaptálo ao Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica da Xunta de Galicia. As actuacións que se levarán a cabo no CEIP Santa Irene de Porto do Son teñen como objetivo modernizar as súas instalacións para que sexan máis eficientes e sustentables. Enmarcanse no Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica da Xunta de Galicia e contan cun investimento de preto de 300.000 euros ter unha repercusión moi importante en canto que se refire á eficiencia energética do propio centro e tamén, por suposto, como ben sabemos, todas estas actuacións de eficiencia teñen a outra parte, que é de mellorar a confortabilidade para o mesmo. Vais de cambiar todas as cobertas, imos a facer unha inversión de 390.000 euros e iso vai permitir pois, que teña un aillamento eh, sustancialmente mellor que, o, que o que ten agora, que por un lado permita aforrar, aforrar custos en canto a que se refira a calefacción, pero tamén, sobre todo, que vai ter eh, unha maior confortabilidade para toda a comunidade educativa, tanto para os mestres como para todos os nenos e o resto do persoal, pois pues, que dispoñan dun centro onde poder traballar, onde poder pasadoría, onde poder aprender pois, pues, na millor das condicións. Unha reforma necesaria que adaptará este centro que acolla 156 nenos e nenas a nova realidade educativa. A, o tiñamos, o solicitado a directora de xaimo tempo, polas humedades que tiñamos e polas eh, complicacións que nos daban, porque ademais estamos situados aquí donde o vento de, do sur nos afecta moitísimo e como ben dicido o delegado, pois isto vai ser un antes e un despois. Cando saliron as axudas, querido delegado e querido Endalecio, pois eu me puxo en contacto, por iso quero que lle agradeço ao conselleiro, eh, a Román, porque eu dixen a urgencia que tiña esta obra. Ele díxame que tiña moitos colexos para, para, para non tanta inversión que teñen, pero que o estudiaría e hoxe pois, eh, a noticia positiva e por iso me alegro moitísimo. Non? Esperan que a licitación das obras esa este verano para poder ter o centro listo antes do próximo curso escolar. Ademais, segundo adiantou o alcalde, o CEIP Santirene ten previsto ofrecer o servizo de comedor.